¿Por qué? En boa parte, o título originalmente procede dun poemario, dun dos xa máis de 25 poemarios que están publicados. A ver nas historias da literatura galega cantos autores, cantas autoras atopamos con esa producción bibliográfica incesante, sin parar en ningún momento. Por tanto, eu sinto identificada, moi identificada con este título e penso que tamén reproduce perfectamente, en canto leades, eu creo que mide da razón, a vida de Carmen. Unha aventura continuada, mesmo con anécdotas que resultan tremendamente sorprendentes, con encontros ilustres que hoxe en día non temos outra persoa galega na nosa sociedade que tivese as vinculacións, as relacións, amizades, literarias, artísticas, plásticas, musicais, etc., etc., que tive que vivir con grande aproveitamento e doce Carmen Contén de Sanjur. E, por suposto, hai repetir, porque todas as vidas son únicas, singulares, senlleiras e irrepetibles. Serán parecidas, pero nunca van ser iguais. E ela, a verdadeira protagonista. Eu non son máis que un fío de voz, unha canle, unha intermediaria que vos traslada o que ela leva consigo vivindo durante 84 anos. Ela conta continuamente porque ten moito que contarnos e eu creo que calou demasiado tempo. Eu convido-vos na lectura deste libro a descubrir unha personalidade inmensa, inmensa, rica, que se foi construindo no día a día desde unha vontade inequívoca de defender sempre, practicar e procurar unha ansia de saber, de buscar o coñecemento intensa, desde unha vocación profunda por aprender, mesmo de xeito autodidacta, que se inicia xa na familia, nunha familia culta, que educa na liberdade e tamén na ansia do coñecemento e que se prolonga durante toda a súa vida, día a día, até a actualidade. Intentía gañar un fío narrativo e contar como se unha persoa se senta e outra yo conta. Lé e yo conta. Pero desde unha perspectiva moi humana. Moi humana, intentando buscar esa esencia propia do carácter de Carmen. A afectividade, a amizade, o respeto polas persoas, a capacidade de conversa, a capacidade de escoita, que ten moita capacidade de escoita, ese carácter de ser pensante, que tamén é unha expresión que aprendí dela, que está continuamente cuestionando o valor de actualidade, que está sempre o día de todo. Que ides a tocar? Pois un paseo. Un paseo pola era, polas tres cuartas partes do século XX e por todo o que le han dado este século XXI, que Carmen segue vindo coa intensidade, coa mesma intensidade do primeiro día. Carmen é o mellor transgresora, que se considera necesario saltar as normas a saltar. Eu coñecí a Carmen hai bastantes anos como poeta. Eu tiña dúas ideas, uns versos grabados na mente, que creo que foron un pouco que sin querer, sin ser consciente, encerraron esa curiosidade para eu atreverme a cometer a osadía de propoñerlle o que agora podemos ver e ler. E é, por unha parte, un verso que di: teño licenza para o encanto. E outro que di: que idea máis peregrina ten a xente do que unha non é? Ides a topar unha escritora vocacional, toda a súa vida dedicou a escribir, e segue escribindo. Toda a obra de Carmen é autobiografía pura. Hai que coñecer algunhas claves, pero é autobiografía pura. Cada poemario pertence a un momento da súa época. Hai sempre pouso persoal e habitual para poder dar unha estritamente novedoso en os autores. Desde logo, nela, vese perfectamente. E a evolución da súa vida vai para ella a evolución da súa poesía. Por tanto, eu creo que aquí están un pouco as claves para mí inconscientes de que hai detrás realmente de María do Carmo Conte de Sanjur. A mí gustaría me ter conseguido que, cando alguén lea este libro, é como se estivese Carmen contando. E todo o que Carmen conta está explicado nun momento histórico, con unha razón, sin uns porqués. E non dá ningún paso adiante sin estar perfectamente justificado e contrastado. É pensado, é moi reflexionado. Casualidades que, despois do paso do tempo, dís: estábamos predestinadas a unha para a outra, hai
compartir as nosas vidas. Para min, recoñezo abertamente que foi unha oportunidade única de aprendizaxe. Cada encontro con ela, cada conversa telefónica, era unha clase. Todo ten sido verdade, a única pena que teño, durante este tempo e a partir de agora, é non poder estar un pouquinho máis cerca, para chegarme en calquera momento. Moitísimas grazas a Carmen por me ter ofrecido esta posibilidade de coñecela e, sobre todo, de seguir aprendendo. Moitísimas grazas polos valores que me ten transmitido e polas ensinanzas que tamén estivo disposta a compartir comigo. A traballadora de min, a defensora de min, a que está descubrindo unha serie de cousas en min, a que caramos moitas tamén, Mercedes dixo un libro que xa veredes, que non é un libro corrente, é completamente diferente a todo o que se fixo hasta o momento, que eu coñeza e creo que coñeza bastante, porque alrededor de 4.000 libros leí na miña vida, que son bastantes. É un libro absolutamente moderno, é como un guión cinematográfico, porque fomos collendo, en vez de esos libros lineais, monótonos, que cansan, fixemos idas e vidas. Parábamos unha cousa, e eu acordábame que outra cousa que podía ser tan importante como aquela, e metíamos no medio. Co cal, é un libro que non é aburrido, simplemente, como moitos libros de vidas de persoas. Miña vida é rica, eso sei perfectamente, calada tamén. E falo moito, pero non falo nunca das cousas que me importan, en xeral. Porque me parece unha presunción un pouco estúpida para a miña parte. Por iso non escribín eu as minhas memorias. Me parecía moito máis excitado que unha escritora, amiga, deliciosa persoa, tratada cada día con máis amor e máis cariño, que era ela, a persoa ideal. Que vou dicir de Paquiño? Paquiño, ela, o primeiro día que falei con el, recitou unha cousa de seu fillo e me morría de gusto. Miña, oh, que poemas deliciosos. Creo que un libro en donde me coñecedes por primeira vez non son a Chuchi Krugamper de andar por as ruas e salir e entrar, é a verdadeira que va de saber, a que ten seus segredos, a que ten seus amores, a que ten sus camiños, sus tempos, esa son eu. Non quería que se fixera un libro demasiado, como diría eu, non sei a palabra. Explícito pode ser. Gracias. Sí, señora, explícito. Para que sempre ten que tener un, eu penso que sempre ten que guardar un misterio. A vida, se non ten misterio, é unha vida aburridísima. Hai que deixar ese pouco de misterio. A miña vida está escrita nos meus poemas. Se sabedes leelos, e agora é tempo de facelo, antes de ler o libro, veredes que ese libro está aí. Estaba xa escrito, repito, de nos poemas. Quero dar as grazas, porque non me vou a estender agora, non vos vou a contar outro libro máis. Dar as grazas que todas as amigas e todos os amigos que teñan vivo, que se interesan por min, e que lles gusta a cultura, están aquí. Todos e todas. Dou-vos as gracias con todo o corazón. Espero que se alguna vez rompo esa promesa de non escribir máis, os chamarei a todos para que viñades. Un bico moi grande, unha aperta moi grande.